casi centenarias. Sobre que irá este tema? A ver. Non teño nin idea. Nin idea. De señoras maiores. De señoras maiores, non. Pois imos velo, imos velo. Países da Unión Europea con maior esperanza de vida en mulleres, segundo o INE. 3. 3. 4. 4. Pepa, súbese. 5. 5. Carlos. Sube a chantas. Voy a deixar. A chantas. Sí. Pois veña, Pepa, a por todas, 30 segundos, tempo. España. España, correcto. Francia. Francia, correcto. Italia. Italia, correcto. Alemania. Alemania, non. Bélxica. Bélxica, tampouco. Reino Unido. Reino Unido, tampouco. Noruega. Noruega, tampouco. Suecia. Suecia, tampouco. Austria. Austria, non. Suiza. Suiza, non. Portugal. Portugal é correcto. Países Baixos. Países Baixos, non. Jesús. Grecia. Grecia, é correcto, é correcto, é correcto. É correcto, entro en tempo. É correcto. E, por favor, traede un desfibrilador para Pepa, que vai morrer. Vai dar algo. Que ben xogado, Pepa, moi ben. Pero mira, ainda quedaba. Chipre, Luxemburgo, Malta, Eslovenia e Finlandia. Por pouco os digo todos. Así que puntos para os da Sariña, que o fixeron maravillosamente ben.